O compromiso co proxecto de Pontevedra e a capacidade de traballo son as bases da nova candidatura do Bloque Nacionalista Galego para as próximas eleccións municipais. A principal novidade da lista presentada esta mañá é ela. A deputada provincial, Eva Vilaverde, entra na corporación como número 3. Aparte facelo neste momento onde todos os compañeiros e compañeiras que nos precederon pois xa picaron moita pedra, xa sacharon moito e deixan unha leira labrada, entón agora pois poder sementar e recoller todo o que ven por diante e eu poder participar deso é impresionante. Miguel Anxo Fernández Lores preséntase por 9ª vez como candidato á alcaldía, pero nesta ocasión o fai acompañado de dúas mulleres na cabeza de saída, Anabel Gulías e Eva Vilaverde. Con elas e co resto de concelleiros, o BNG aspira a maioría absoluta. Nós vamos a por todas, Eu non desboto ningún resultado. Sí que, indiscutiblemente, o que si vamos a decir é que vamos a ser a lista máis votada, porque somos un proxecto consolidado e que non vemos tampouco que haxa ningunha alternativa creíble, fiable, nin defendible, e, polo tanto, eu creo que vamos a ser a lista máis votada. Hasta onde vamos a chegar, en todo caso, son os cidadáns os que o decidirán nas urnas ese día, non? Temos, eu iba a dicir o mellor proxecto, pero somos a única formación política que ten proxecto para esta cidade e temos un proxecto que ten que ir máis alá. Estamos colleitando o éxito de moitísimo traballo político e estamos no mellor momento e, sen dúbida, os desafíos, os retos e os resultados serán espectaculares. O alcalde de Pontevedra quiso destacar a capacidade de sufrimento como un dos piares fundamentais para a confección desta lista. E para que as cousas vayan para adiante hai que ter criterios, hai que ter saber marcar ritmos, hai que ter prioridades e a veces eso xenera certos conflitos e capacidade de sufrimento de que a veces non todas as cousas que propoñemos a título individual poden ir para adiante en aras do interés colectivo. Por lo tanto, a capacidade de traballo en equipo e de traballo e de interés colectivo, interés xeral, ten moito que ver con eso. A candidatura do BNG ás eleccións combina a experiencia coas novas incorporacións. As novas incorporacións, sobre todo Eva Vilaverde, xa nos faen estar no dream team da política. Somos un equipo compacto, somos un equipo con moitas ganas de traballar, algúns pois xa nos coñecíamos de fai tempo e eu estou moi ilusionada de traballar con este equipo, con este alcalde e sobre todo con este proxecto político. Con esta lista, o Bloque Nacionalista Galego intentará seguir avanzando e seguir dando pasos cara adiante.